Bueno, vamos a empezar co montaxe dunha mosca. Neste caso vamos a facer unha efémera dánica ou mosca de mallo. A mosca a imitar vai a ser esta. Como ben veis, é unha mosca super preciosa e ao mesmo tempo moi pescadora. Entón comenzamos, vamos a utilizar de inicio un anzuelo, un castor, un 101 do número 12, xa que é unha mosca grandeciña. E comenzamos baixo o corpo un fío de montaxe negro. Levamos o fío de montaxe hasta un pouco máis avanzada a mitad da curvatura do anzuelo. E agora aí vamos a utilizar, como ben sabedes, esta mosca ten uns cercos, 3 cercos super largos, e vámonos a imitar con este material sintético. Son materiales específicos xa para cercos, en este caso, que está teñido. Vamos a utilizar 3 fibras, nada máis, que son as que teñen esta mosca. Más ou menos collemos aí, medimos. Aí estaría. E levamos o fío de montaxe atrás de todo. Aquí a min gústame a esta mosca darlle así unha voltiña por abaixo para que nos levante aí un pouquiño os cercos. Vale, agora unha das características principales que vai a ter esta mosca vai a ser o corpo. Este corpo vai a estar feito con un material sintético tamén, que a mí me encanta moitísimo montar con el, sobre todo facer esta mosca, que son estas fibras plásticas que imitan perfectamente o corpo da mosca. Además daño un color amarillo super vistoso. Vale, entonces vamos a coller unha fibra. Vamos a montar aquí atrás e vámonos a ir co fío de montaxe hacia adiante. Vale, cortamos o sobrante e agora aquí vamos a facer unha pequena conicidade, que é como realmente estas moscas teñen o corpo, xa que estamos a traballar con un material que non nos permite montar unha volta encima da outra. O que temos é que facer este corpo bastante cónico para a hora de que montemos este material xa nos quede perfectamente o corpo ben estilizado. Vale, así xa ves, quedanos un corpo cónico. Entón, ahora collemos unha gotiña de lactite, vamos a dar aí simplemente para que este corpo teña moitísima máis consistencia. Vale, entón vamos empezando cas voltiñas así, unha despois da outra, e vamos a facer unha pequena segmentación xa con este material. Como veis, queda aí un pelín separadas entre unha e outra. Vamos a facer xa a segmentación para que nos queden os segmentos do corpo da mosca perfectamente feitos. Aí está. Vale, cortamos o sobrante. Bien. Vale, vemos aquí os 3 cercos, despois xa os separamos. Vale, ahora para as alas vamos a utilizar este tipo de pluma, que son unhas plumas de pato. Tamén a peculiaridade desta pluma é que nos vai permitir abrir a pluma e dividila en dous. Vale, témola aí. Moi importante este proceso para que despois nos queden perfectamente as plumas igualadas.
Aí estaría. Bien, cortamos este sobrante. E agora vamos a utilizar a pluma de culo de pato, neste caso tamén un color amarillento, que vamos a facer un falso hackle con ela. Vale, entonces vamos a intentar abrir o fío. Fío de montaxe. Aí está. Teño as plumas aquí. Aí estaría, vámonos a separar un pelín para que non nos faga aí moito bultiño. Aí estaría. Vale, e agora procedemos a torsionalas. Vale. Agora vamos a facer o que é o falso hackle da mosca. Vamos aquí, vamos a ir dándolle estes peliños así hacia atrás para intentar non sobrepoñer unha volta sobre a outra. Vamos unha voltiña por diante das alas, atrás, e outra por atrás. Vale. Vamos a facer un nudo aquí de seguridade. E procedemos a facer a cabeza da mosca. Abatimos estos pelos todos para atrás. E facemos o nudo final. Vale, cortamos xa o fío de montaxe. E agora poñer así. Vamos a intentar un dos pasos máis delicados da mosca, que é abrir as alas. Vale, entonces tiramos así un pelín para un lado. Como veis, esta pluma o que nos permite é separar o raquis da pluma en tres. Para un lado irán as alas da mosca, e aquí no medio quedaríanos este sobrante que vamos a eliminar. Vamos a cortar estos sobrantes que nos quedan por aí. E xa teríamos a mosca prácticamente rematada. Vamos a abrir un pouquiño os cercos. Como ben dixen antes, esta mosca ten 3 cercos. Aí estaría. E aí teríamos, pois, bueno, a mosca rematada, lista
para pescar. Vamos a ir ensinando. Bueno, pois isto é unha efémera dánica.